Ola, ola, aquí en Estudio Radio Ramalloseiros imos facervos un tutorial pequeniño de como tocar no Salón das Cereixas de Xavier Díaz, moi faciliño. Podría facerse máis complexo, pero con 5 acordes moi resultóns para que poidades acompañar a peza. Imos alá. Primeiro acorde sería Fa maior. O segundo acorde, Sol menor sétima, que faríamos así, vimos de Fa, logo baixo índice para facer a cejilla nas dúas cordas de abaixo e este dedo baixo para a corda 3. O terceiro acorde xa sería La menor, aquí, Do maior e Sol menor. E volveríamos a Fa. Esa é a secuencia de acordes. O acompañamento que imos facer unha rítmica combinando os baixos co pulgar e cas dúas cordas de abaixo metendo o dedo índice e o dedo maior na corda 2 e corda 1, dedo índice maior, pulsamos e pinzamos hacia arriba, vale? Non separamos a man, o que movemos é a falanxe do dedo, como se estuviéramos acariñando e laumiñando. E co dedo pulgar vamos facendo os baixos. Vou ir cantando os nombres das cordas onde vou facer o baixo e o chin do acompañamento cos dedos na corda 2 e 3. Entón fago Fa e fago 4 chin, chin, 3 chin, 2 chin, cambio Sol e 3 chin, chin, 3 chin, 2 chin, vou alá e aquí só fago 4 chin, chin, do, vale, fago lá 4 chin, chin, do, que o fago na corda 3, chin, e ora Sol menor, tamén na corda 3. Logo estes acordes serían La, Do, Sol, e este acabo facendo chin, 3, chin, 2, chin, e volvería a Fa. Repito. Repito. E así sería toda a peza, sempre esa secuencia. Vale, agardo que vos quedara claro. Toda a peza seguiremos ese acompañamento, faríamos. E aí quedaría, vale, sempre toda a peza poderíamos solucionar con este riff de acordes. Ok,
Veña, graciñas, seguimos cos tutoriais de Uke Cole.